Por Todo Son presentou o seu plan de igualdade no Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Un 25 de novembro máis, a comarca tinguiuse de morado para dar visibilidade ás vítimas da violencia de xénero. Eliminar a violencia contra a muller é a finalidade desta data, xa que, segundo os datos, cada 10 minutos asesínase a unha muller no mundo. Violencia que se exerce de moitas maneiras a través de moitos medios. Física, psicolóxica, sexual, vicaria, etc. Todas elas danse no contexto dunha violencia estrutural que sitúa as mulleres nunha posición social de inferioridade. No ano 1999, a Asamblea Xeral de Nacións Unidas designou o 25 de novembro como Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Desde entón ata a actualidade, a violencia contra as mulleres e as nenas segue a ser unha das violacións dos dereitos humanos máis estendidas, persistentes e devastadoras do mundo. O Concello de Porto do Son adoptou unha serie de medidas que recollen no seu plan de igualdade para combater esta violencia sobre a muller, plan que estará vixente ata 2028, aínda que ten que ser aprobado no pleno deste xoves. Realizouse a través do análise da realidade sociodemográfica do Concello, da revisión do anterior plan e da avaliación das necesidades. É certo que é un Concello que xa leva moitos anos realizando actividades para promulgar estes obxectivos, por tanto, atoparedes neste plan pois algunhas actividades que xa se levaban facendo e que teñen moi bons resultados, e ademais dentro de cada área pois atoparemos outras novas que esperamos que vos gusten. Neste novo plan teránse en conta novas áreas como a coeducación e formación con perspectiva de xénero, promoción económica, conciliación ou corresponsabilidade. O concelleiro de Benestar e Igualdade sonense, Pepe Lijó, destacou a importancia de contar coas medidas necesarias e de facilitar ferramentas para eliminar todas as formas de violencia cara á muller. Nel podemos encontrar un estudio sociolóxico onde se radiografía a situación da muller no noso concello, comparando a coa contorna, e logo establecemos unha serie de obxectivos diferenciados por áreas, en onde llevamos a facer especial fincapé na sensibilización e erradicación da violencia de xénero. É por todo isto que quero agradecer a labor que realizan tanto no día a día como na elaboración e na coordinación das mesas e do plan de igualdade ás miñas compañeiras e tamén á alcaldía. Ademais, o Consello impulsa diferentes actividades en todas as franxas de idade para afondar na igualdade entre home e a muller e para previr a violencia de xénero. Tivemos no Instituto do Son un encontro debate hai saída gracias a ti. Logo tamén tivemos unha acción formativa para familias que tamén é moi importante na educación das crianzas, que foi un obradoiro de educación sexual nas familias. E logo, pois, temos pendente para persoas maiores un obradoiro de prevención de malos tratos na violencia de xénero contra mulleres maiores, que tamén é moi importante e algo moi novedoso neste sentido. O alcalde sonense Luís Oujo afirmou que a violencia de xénero é unha lacra que afecta á sociedade e a que hai que combater. Non podemos permanecer indiferentes a esta realidade. Todo acto de violencia é un atentado contra a dignidade e a liberdade das mulleres. E como sociedade temos a responsabilidade de actuar. O plan de igualdade que vimos a presentar non é só un documento, é unha folla de ruta cara a unha sociedade máis inclusiva e máis equitativa, que incluye medidas de prevención, protección e apoio ás vítimas, así como a sensibilización da educación da nosa comunidade. E comprometeuse a seguir traballando incansablemente para eliminar a violencia de xénero e garantir que todas as persoas poidan vivir libres sen medo e opresión.